Estou na Barcia, en Lalín. Pareime aquí porque, bueno, leín nalgún sitio dun ritual que se fai, bueno, aquí estou no Camposanto, ao lado da igrexa, e aquí hai dous sartegos, a xente que sabe desto, pois, dice que de idade media, moi antigos. Un deles, aínda todavía conserva a tapadera, a lápida, por decirlo de alguma maneira, e encima ten unha cruz. Bueno, este, daqui, é coñecido como o sartego de San Mauro. Dicen que sempre está cheo de auga, inverno e verán. E aquí se dice que, sobre todo para males de reuma, para todo tipo de dores, se ves aquí e te lavas a zona afectada, pois que realmente cura, calma os males. Si que eu pareceme interesante. Algún dirá, isto non ten base científica ningún. Eu digo sempre, os galegos somos xente práctica. E se creemos en algo, se facemos algún ritual, é porque realmente nos cura, senón non faríamos cousas por facer. Eu, como teño males por todos os lados, bueno, o cumo olleimo todo de estar aquí, eu sempre me gusta probar. Tendría que meter o corpo completo, pero conforme coas mans. Ala, co San Mauro me cure. Vou facer unhas fotos, logo compartirei a lenda e a tradición que hai deste lugar.